Moi boas a todos e todas, chámome David Lorenzo e son ilustrador e vou vos dar uns pequenos conselliños para pasar o confinamento. O primeiro, inda que escoitedes música, non vos pasedes co volume, porque todos temos veciños e agradeceránvos que non lle fagades demasiado ruido. Ese é o que fan as abellas neste libro, Roger o Rato e o misterio das manchas. Segundo consello, non vos olvidedes dos avós e as avoas que estarán nas aldeas. Hai que chamalos e telos moi presentes, mandarlle moitas apertas e biquiños. É o que pasa en Lobiños. Terceiro consello, non vos pasedes cas horas de dormir, non sexades como perezoso que aparece no segundo título, na segunda entrega de Roger o Rato e neste caso o misterio do papagayo. O que sí que podedes facer demais é dar moitas apertas, moitas a toda a xente que tedes ao vosso redor, vale? Porque son moi necesarias. É o que fai o neno peixe neste libro, o neno peixe. Tamén non podedes esquecervos das vosas mascotas. Hai que sacalas a facer as súas necesidades, vale? É o que fai a protagonista desta historia nun dragón por Noel. E disfrutade moito desas escenas familiares e esas comidas familiares cos vosos achegados, porque a familia é o máis importante. E nada, solo dicirvos que vos animedes, aproveitando que é o día do libro, a ler moito, a metervos nas historias que tanto os autores como os ilustradores crean para vos, e que, por favor, que inda que sea un momento duro, pois que sexades fortes, e que lexades, e que sexades felices. Un saúdo desde aquí, despídome.